Bueno amigos, aquí estamos facendo de beta tester nun xogazo que é o Kingdom Online a Blood of Plague, creo que se traduce como unha promesa de sangre. Xogazo de NA Game e de Noja Systems e vámoslo a probar a ver que tal está. Ten unhas pintazas increíbles, a verdade. Ten unhas pintazas increíbles. Teño que xogar en moto ventana, que non sei por que non me funciona ben a resolución, pero bueno, xa veremos o que pasa. Boa, nivelazo, Warrior, Rogue. Va, este chungo, pero bueno. ¿Cómo están? Un mago e un clérigo. Joder, que guapo está o clérigo. Imos ao, sí, ao que vamos. Pero primeiro é Warrior. Non podo cambiar o... sí que podo. Dios, grandote. Dios, que cosa máis fea. No, quedámonos co tipo este, face 1. Así. E o pelo. Dios, vai pintas, tío. O pelo. Vai mierda. Vaya puta merda de pelos, chorbo. Hala, poñamos ese, veña. O pelo negro. Esto poñémolo. Son mariñao, a mí non me dá o sol, así que blanquicino. E poñemos nome, non creo que me deixe, pero gustaríame. Create Event Charter. Non me lo deixa ver. Se me deixa. Vale. Moi ben. Create Charter. Sí, tío. Imos a la... Bueno. Este xa foi o vídeo. Vale. Ya tengo tu copy more territories, vale. Sí, non pasa nada. Sí. Mira tú. Bueno. Vale. Vale, vamos deixar isto. Vamos deixar esta, vamos mirar... Bueno, pois...
É unha granxa, vale, sí, típico. Joder, pero... Ah, vale. Bueno, aquí estamos outra vez. Como vedes, fixen uns levels para ir probando como se xoga, as quests e todo eso. É típico MMO de... Nada, é típico. Tes que facer... Isto está guapo. Isto me gustoume este rollo, pero bueno, vámoslo deixar para despois. Non pasa nada. Como vedes está un pouco máis currado que antes, xa subín uns levels e todo eso. Descubrín o poblado siguiente, que está guapo, vamos a ir agora hasta ali. E todo iso. Móvese bastante ben. Supoño que será porque non hai xente. Para comprar, está típico MMO. Do máis típico, ademais. Fixen estas cousas de por aquí, conseguín armadura. Oh, mira. Hai aquí un cleric. E esas cousas vou vos enseñar cepa charter. Conseguín esto de típico quest para subir algo de level. Non sei como se dan. Supoño que hasta level 10 ou así non me deixará dar aquí nada, porque non me deixa, non sei como se dan. Debería deixarme dar STR ou dar algo desto en algún lado, pero non me deixa, non sei por qué. Temos os skills tamén, típica barra de skills, o máis típico. Como vedes é bastante típico. E imos para a seguinte cidade. Vou vos ensinar a seguinte cidade, damos un paseo por aquí. Todas estas cousas de aquí xa as fixen. Súbese realmente rápido, cheguei a level 6 en nada, en moi pouco tempo. Facendo as quests e o que che dicen é moi fácil chegar. Supoño que terán a experiencia subida, digo eu. Non estou seguro, pero supoño que sí. E imos aquí ao castillo este. Teño algunha sin facer tamén, pero bueno, xa as volverei facer. Imos facer... Vou vos ensiñar o castillo. Supoño que será o castillo onde se haxa os merchant, onde haxa que facer todo eso. Vedro ao fondo, que guapo está. Agora véseme mellor porque lle puxen... Onde está? Puxen o anti-aliasing. Co anti-aliasing vese moito mellor. Vese moito mellor que antes. Bastante mellor, ademais. Sigo tendo problemas ca resolución. Teño que xogar en modo ventana. Non estou moi seguro por qué. Pero bueno, tampouco é un problema. Din mal os skills antes porque dinllo a dúas maus e non teño nada de dúas maus. Eu non teño pasta para comprarme unha, así que estamos jodidos. Esta é a entrada ao castillo. Siena. Móvese bastante ben. Quizá prefería seleccionar o bicho con Z e non con tabulador, pero bueno. Será cuestión de acostumbrarse. Ah, vale, non fixen eso, bueno, da igual, eso da igual. Eu non sei que máis ensinarvos, así non se me ocorre moito máis que ensinar. Este é o mapa, nada. Típico. Isto é... teño que irlo facendo. Tamén ten boa pinta. A ver como está despois. Si, Siena é a... Moi ben. Sistema de correos, vale. A ver se funciona todo e non se buguea. Que é típico que se buguee. O que non encontrei foi o inventario. Non sei onde demonios.
Oh, hábil. Aquí está o hábil. Sí, señor. Aquí está o hábil. Ay, Dios mío. Cantos cartos perdidiños aquí no hábil. Cristales, típico. Xa probaremos despois a guardar. Eu sigo pensando que me gustaría Pet, skills, Merchant Sara, Armor. Pois non sei onde hai un inventario. Sinceramente non sei onde hai un inventario. Vale, vamos a facer logo xa que estamos. Xa que estamos, vamos a facer. É que teño árbol de skills moi mal dado, non caguei na. Pero bueno, agora non pouco importa. O xogo non ten mala pinta. Gustaríame saber onde está o inventario, pero polo demais está bastante ben o xoguecito. Ah, vale, hai mapa pa... Vale, podes facer para arriba e para baixo. Hai dragóns para transportarse dun lado a outro, polo que vin antes. Agora estou jodido porque non teño skills. Bueno, poido... Bueno, non. Fai borre skill despois, da igual. Temos que ir para ali. Gusta da flecha. Para min é moi cómodo que son... Eh? Oh, mira, autorunning. Mira tú que guai. Bookings non está. Aí estamos, isto é para recolectar. Isto en principio... Joder, son moi grandes para min, Joder, como chupan os colegas. Bueno, como vedes, este é o xogo. Típico MMO. Non sei como estará en levels altos, pero ahora está bastante ben. Está bastante ben. Está bastante ben. Estou me quedando así. Sin pocións encima. Pero bueno, xa vos imaginades como é o resto, vamos. Creo que é bastante fácil de imaginar como é o resto. Joder, pues toda mañana para facer isto. Mólame que se poña a pantalla con sangre, sí señor. Ah, tamén subes facendo esas cousas, vale. Sí señor, moi ben. Uf, calquera os dá baixado todo eso, madre de Dios. Pouco máis que mirar, non? A bolsa con B. E a facer skills.
O sistema de compra e venta é por subastas, non pos os merchants. É unha pena, eu casi prefería poñer o merchant que non poñer o rollo a subastas, pero bueno, son maneiras, non pasa nada tampouco. E non sei que máis comentar. Vou facer un reskill a ver si... aí estás, tío. Bueno, vamos para adentro. Está guapo, ten cousas que me gustan, vamos. Ten cousas que me gustan, a verdade, señorita, que ten cousas que me gustan. Sigo pensando que me gustaría encontrar o inventario, pero non o vou encontrar. Armor... Mira tú. Di unha mau. Típico, non teño pasta, así que non vamos comprar nada que non hai pasta. Isto é o sistema de subastas. Eu prefería o poñer o merchant e tal, pero vamos. Tamén entendo que é unha putada porque tes que ter a moita xente online que non vale pa nada. Entonces é tontería ter a tanta xente online pa nada. O único que faz é saturar o servidor. Mira, para facer, vale, para facer clan e todo eso. Hombre, aquí está o meu inventario. Moi ben, vale, vale. Sí, señor, vale, vale. Xa me... Joder, mira que me debo que encontrar. Está vacío, pero aquí está. Vale, housekeeper, vale. Este é o xogo. Este é o xogo. Hai dous onlines, a ver se se apunta algo de máis xente e facemos algo. Bueno, eu quería facer o reskill. Aí está, vino antes, non sabía cal era. Sí. Aí estamos, vale. É que antes fixo no mal, joder, antes fixo no mal. Vamos a dar a... Aí estamos. Aquí estamos, One Sword. É que dinlle todo a... Aí estamos. Ah, vale, xa mo puxo. Aí está aí, vale. E agora vamos probalo. O problema é que estou sin pocións. Espero que señan... Vamos pillar unha poción. Un... 6.
Aí estamos. Vale, e vamos para aquí. Oh, mola, o de esto, se vai solo po sitio, é un puntazo se vai solo po sitio. Vai solo po sitio, sí señor. Que puto puntazo. Sí señor, son vos este, sí señor. Sí señor. Sí señor. Sí señor, todo un puntazo, sí señor. E agora non sei se o darlle ataque auto. Se che fai o ataque auto ou tes que tu darlle os skills. A ver, vámonos a probar. A ver, no. En principio é tabulador para seleccionar o bicho e R para atacar. Damos de 3. Hostia, sí que se nota, sí que se nota. Sí, sí. Sí que se nota moito, ademais, vamos. Placa crítica, sí señor. Sí señor, sí que se notan moito. É que antes equivoqueime e dinlle los dinos mal. Dinlle a dúas armas. A arma de dúas maus e só poido teño... Só poido teño, sí. Solo teño armas a unha mau. Eu non... Debería... Joder. Debería poder... Non poido facelo, non sei por qué. Debería poder. Sentámonos para recuperar. Vale. Estame dicindo que o tabulador para seleccionar o enemigo. Non sei que moito máis contar, a verdad. Notase moito do poñer ventilation, A verdade é que notase, vamos, notase as leguas. A ver se consigo amañar o rollo das resolucións para poder xogar en xogo como Dios manda, pero vamos. Vámonos a facer, tabulador, seleccionamos, R para atacar. E damos de 3 e 4. Outra vez. Tengo xusto despois de darlle, vale. Tengo un punto para darlle nada máis. Debe ser de carga ou non sei, de que non o leín antes, vamos. Bueno, vou deixar de gravar. Sigo no siguiente 5 levels ou algo así. Volverei no facer. Veña, ata o siguiente.